José Blanco, voceiro de Acerga, amósase moi crítico ante a decisión de despezar o Divina del Mar, a embarcación sinistrada na costa de Baroña o pasado 12 de novembro. Se é unha pena e vai a sacar que a van, me parece que contrataron aí con a empresa portuguesa, e o que van é cortalo aí no aquilo e quitalo para a carretera, que iso está tirado todo. Se é unha pena, tiñanos todo preparado para quitalo, e ben Marina Mercante, mas que manda aí, é Salvamento Marítimo, que é todo o que mandan, e dixeron que non, e que non nos deixaron quitar. É o traballo dunha familia de toda a vida, porque para chegar a un barco deses, pois debe de valer 1,5 millón de euros, que non son 5 euros. Segundo o representante da Asociación de Cerqueiros, non existe razón técnica que impida o remolque do barco, o que suporía salvar unha embarcación que apenas ten danos. O problema non hai ningún, porque cando se salvou a xente, os mariñeiros dos barcos foron nos coller ali a rompiente. Ese sí que é riesgo, porque o colleron a rompiente. Despois nós tiñanos o barco xa cos cabos amarrados, cos remolques, íbanos meter 2 ou 3 barcos de cerco por fora no libre, que non arriesgas nada, amárralo, e cando o barco veña a marea para arriba, empezas a tirar a pouco por ela. Blanco pon como exemplo o dispositivo desenvolvido para remolcar o Blue Star, coordinado por unha empresa holandesa. Como fixeron estes homes? Mira ti que tan difícil estaba, aí ven un home que veu desde lá de arriba, coñen o barco, aí vai o barco para aquel. Está unha vergüenza.